Son Manuel Gago, son xornalista e escritor. Este é o meu último libro de ficción, que é Nus, que é unha novela que publiquei en 2021. É un libro do que estou moi contento, moi satisfeito, porque é unha novela que narra, digamos, a Galicia de principios dos anos 80, e dentro da Galicia de principios dos anos 80, é un movimento moi singular que houve, pois, non moi longe daqui de Bertamiráns, que foi o movimento nudista, plasmado, sobre todo, en praias como a Praia de Baroña, que deu lugar, pois, a estampas, pois, moi singulares, como o primeiro integral na televisión que se deu en España, que o fixeron estes nudistas, e toda unha reivindicación do corpo e das liberdades vinculadas ao corpo. Primeiro vou recomendar un ensaio deste ano 2024, un ensaio recente de Alexandre Pérez Vigo en Galaxia, chamase Galaicofobia. É un resumo dunha moi importante tese de doutoramento que fixo este profesor da Universidade da Coruña, no que explora o sentimento, digamos, antigalego na literatura castelá, pois desde a Idade Media ata hoxe en día. O segundo ensaio que me gustaría recomendar é un libro fascinante, é unha historia de arte galega editada por Laiovento, e o seu autor é un coñecido historiador de arte, comisario de exposicións, Carlos Bernárdez, no que, por increíble que pareza, ata o ano 2023 non había un manual que nos permitise ver toda a historia da arte galega ao longo de miles de anos, é dicir, desde a prehistoria prácticamente hasta hoxe en día. O terceiro ensaio que me gustaría recomendar é La huella de los mapas, a pegada dos mapas, que é un investigador canario que se chama Kevin Whitman, que é unha auténtica tolemia para a xente que lle encanta, que lle gusta a cartografía, que lle gusta a xeografía e os mapas, porque o que nos propón é diferentes formas de concebir os mapas. Para Whitman, o mapa, de alguma forma, é unha especie de representar como diferentes culturas e como diferentes clases sociais viron o mundo e o representaron. É algo que, conforme pasan os anos, estou totalmente convencido diso. A lectura fainos libres. A lectura dótanos de ferramentas que non hai ninguna outra tecnoloxía que nos poida dar. A lectura achéganos capacidade de concentración. A lectura achéganos capacidade de relacionar. A lectura é un instrumento tremendamente poderoso para facernos persoas e para facernos persoas en sociedade.